autoridades, representantes do tecido asociativo, familiares, amigos e amigas. Hoxe é, sen dúbida, o día máis importante da miña vida dende o punto de vista político. Converterme en alcaldesa de Betanzos, na primeira alcaldesa socialista de Betanzos, é o maior orgullo que podo sentir como betanceira e tamén a maior das responsabilidades. Son consciente de que esta é unha investidura atípica. Atípica porque non ten lugar despois dunhas eleccións municipais e porque non ten por diante 4 anos, senón uns 10 meses aproximadamente. E ten lugar agora porque o anterior alcalde, Ramón García, Moncho para min e para a maioría dos que estamos aquí, tivo que renunciar á alcaldía por motivos persoais relacionados coa súa saúde. Por eso as miñas primeiras palabras van dirixidas a él. Gracias, Moncho, pola túa entrega ao Concello de Betanzos e a todos os veciños e veciñas durante estes anos. E gracias, sobre todo, pola túa honestidade, humildade, prudencia, talante dialogante, responsabilidade. Xa cho dixen en privado, pero quero dicircho en público. Políticamente, para min, eres un referente e, dende logo, un exemplo no que fijarme día tras día. Gracias. Como decía, quedan tan só uns 10 meses de mandato, pero entendo que serán meses de intenso traballo, nos que se desenvolverán proxectos xa iniciados moi importantes para Betanzos e, por extensión, para toda a veciñanza. Estou a falar, por exemplo, da obra da Ribeira, un proxecto vital que levamos pelexando dende hai moitos anos as distintas corporacións e que por fin está a piques de comezar. Unha obra coa que trataremos de minimizar os efectos das mareas e evitar, na medida do posible, as inundacións que dende hai anos afectan a este barrio betanceiro. Estou a falar tamén do pasatempo, da súa declaración como BIC e dos acordos acabados con outras administracións, convenio coa Diputación e o compromiso da Xunta de Galicia para acometer un proxecto que suporá un importante investimento para a recuperación do parque. Estou a falar dunha importante mellora da planta de tratamento de auga, coa que se garantizará o suministro futuro do Concello. Tamén estou a falar do casco histórico, para continuar dentro das nosas posibilidades coa mellora das súas rúas e servizos e colaborar con outras administracións para levar a cabo novas actuacións. E, por suposto, estou a falar tamén da conmemoración do 800 aniversario do traslado da cidade dende a súa antiga ubicación en Betanzos o Vello ata a súa ubicación actual neste castro no que nos atopamos. Aniversario que celebraremos o vindeiro ano e no que trataremos de poñer en valor a historia, pero tamén marcar o futuro. E todo isto sen esquecer ni por un intro os nosos principios ideolóxicos, que apostan polo mantemento e mellora dos servizos públicos e que priorizan a educación como piar fundamental de calquera sociedade que pretenda progresar e, por suposto, os servizos sociais, como garantes dos dereitos de todos e todas, e como elemento vertebrador da igualdade entre as persoas no sentido máis amplo da palabra. Concelleiros e concelleiras, quero trasladarlles tamén o meu propósito de darlle continuidade á alcaldía na mesma liña de facer política do anterior alcalde, donde a porta sempre estará aberta para recibir propostas, para consensuar proxectos e para, en definitiva, traballar entre todos e todas por Betanzos. Decía ao principio que hoxe é, sen dúbida, o día máis importante da miña vida políticamente. E quero rematar dándolle as gracias a todas aquelas persoas que dun ou doutro xeito o fixeron posible. Xa falei de Moncho, non me vou a repetir, pero gracias, outra vez. Gracias aos meus compañeiros e compañeiras do Grupo Municipal polo vosso traballo, día a día, pola vosa dedicación a Betanzos e especialmente polo voso apoio incondicional sempre e máis nestes días. Gracias. Gracias tamén ao resto da corporación,
polo voso comportamento ao longo de todo o mandato, polo respeto que me amosastes estes días e pola vosa actitude hoxe neste salón de plenos. Gracias. Gracias a todo o persoal municipal polo seu esforzo, pola súa responsabilidade e pola súa comprensión. Gracias aos meus amigos e amigas. Sabedes que para mí sodes moi importantes e que máis que amigos e amigas teño moitos irmáns e irmás. Gracias. E por suposto, gracias á miña familia. Rosalía, Julia, Edu, papá, mamá. Gracias por entender, xa dende hai uns cantos anos, que me apasiona a política local, que se me dedico a algo teño que facelo en corpo a alma, porque non son capaz de facelo a medias. Gracias por entender que moitas veces non estou na casa, porque teño pleno, ou xuntanzas, ou actos. Sen vos, sen o voso apoio, nada sería posible. Gracias infinitas, quero vos moito.